Cantos anos levades aquí na plaza? Eu na plaza 50, xuntos 38. Esa foto de cando é? Non te sei dicir exactamente, pero haberá... Quanto haberá? Esta pode haber, non sei, pero a mellor uns 15 anos ou por aí. Fixeronla aquí para facer un calendario. É unha alegría xubilarse ou dá un pouquiño de pena? No, Bueno, alegría de chegar vivos hasta aquí e pena, bueno, a veces de deixar, pero non, pena non, porque vamos a andar por aquí. Quen queda co posto? Na nosa, queda na familia. Estás contenta por eso? Moi contenta. Porque quede na familia? Sí, por supuesto.